Non, pero sí, de Esquerda Unida os orzamentos de Vilagarcía para este 2026. A formación confirma que votará a favor das contas, aínda que non lle acaban de convencer. Non son os nosos orzamentos. Con estes orzamentos nos pasa como co Partido Socialista, que seguramente sexa o mellor partido do centro-dereita, pero non é o noso partido. Esquerda Unida condicionaba o seu apoio a unha única cuestión, que nos orzamentos figurase unha partida para a compra da Casa dos Duques de Terranova, onde propoñen construir unha residencia. Este grupo, a iniciativa de Esquerda Unida, mantivo unha xuntanza co alcalde da que salimos convencidos de que vai a ser realidade a compra da Casa dos Duques de Terranova. Vai a ser difícil, vai a ser un camiño complexo, pero vai a ser posible polo noso compromiso. Un compromiso de Esquerda Unida que queren levar a último termo, di Fajardo, custe o que custe. Porque o dixemos en campaña electoral, o dixemos fai 8 anos, o dixemos fai 4 anos, e seguimos insistindo en de que é unha realidade que é absolutamente necesaria. E nese obxectivo, nese único obxectivo, empeñamos a nosa palabra, o noso traballo e o noso esforzo, aínda que nos leve á desaparición. Estamos dispostos a facer todo o que hai que facer para que Vilagarcía se faga cos terreos e a Casa dos Duques de Terranova. E o primeiro paso é votar uns orzamentos. A proposta de Esquerda Unida é, ademais da residencia, crear unha nova área verde nesa zona. Falamos dunha posibilidade real de mercar a casa, dun espazo de valor patrimonial que ten un contido histórico e social fundamental e que vai a dotar Vilagarcía de dúas cousas. Primeiro, a posibilidade de ter unha residencia pública, porque teria que ser pública, e segundo, un espazo libre, verde, unha das zonas de maior potencialidade do noso contorno, do noso concello, e que, para tanto, é importantísimo sacar adiante. Nos orzamentos contemplase unha partida de 1,2 millóns de euros para a compra deses terreos. Os presupostos vanse votar no vindeiro pleno.